bos días. Somos o Club Baloncesto Arteixo e hoxe estamos aquí no Pazo dos Deportes facendo o tradicional 3x3 do Nadal en colaboración co Concello. Este ano temos 16 equipos, aproximadamente uns 60 participantes. O torneo non é competitivo, como todos os anos, é basicamente para fomentar o deporte, para que haxa nenos que veñan por primeira vez, que se acerquen aquí e que poidan seguir practicando baloncesto, pasando nestas datas un momento así lúdico. Un ano máis estamos celebrando o torneo de Nadal en colaboración co Concello de Arteixo. Xa van 10 edicións. Este ano tivemos 16 inscripcións de diferentes categorías, dende alevín, benxamín, cadete, infantil, júnior e sénior. Celebramos o torneo en horario de mañá, sempre se fixo así, creemos que é unha boa forma de fomentar o baloncesto entre amigos e compañeiros. Un torneo totalmente amistoso, non hai nin semifinais nin finais e é para pasar un bo rato en compañía dos amigos, compañeiros do equipo e pais, nais. Agradecemos a colaboración do Concello polas instalacións deportivas, tamén os pais por apoiarnos na nosa tarefa e traer os cativos a pasar un bo día.